zona de Porto. Entón, este é un camiño calquera que se pode atopar aí. Chámolle Toxos e Froles porque, bueno, é unha especie de paisaxe que quere ser nun amanecer coa néboa difuminando a parte máis lonxana do paisaxe e resaltando os toxos e algunhas das variedades de árbores que hai por aí. Estes son uns bidueiros que hai tamén arriba no macizo de Trevinca antes de chegar a unha altura onde xa non se poden dar estas variedades. Este de abaixo é un reflexo dos árboles nevados tras unha destas nevadas últimas que non son tan copiosas como eran hai uns anos, e no estanque que fai a preseira que está ao lado da ponte de Xares, ao paso do río por o pueblo. Isto é a Morteira, aquí hai unha área onde se celebraba sempre, se sigue celebrando de alguna maneira, unha romería onde se decía unha misa ao rededor dun abedul grande que había ali. É unha parte moi entrañable para os que vivimos aqueles tempos onde se celebraba multitudinariamente con gaiteiros e tamborileiros e todo, ali unha romería. Esta é unha preseira do río Xares, nun atardecer de inverno xa. Isto é a principios do verao, en Valdín, cando o río empeza a ensanchar, o río perde a forza, empeza a ensanchar porque comeza, digamos que a cola do embalse. Isto é unha zona do embalse, vendo a ladeira da parte de abaixo, da parte dos pueblos de Santa Cristina. Entonces, cando o embalse está cheo, este é un rincón que captei no seu momento. Aquela é a iglesia vista desde a escola, a iglesia de Xares vista desde a escola, aproximadamente desde a altura da escola, e esta é a mesma iglesia vista pola parte de atrás, onde observamos o ciborrio e a espadaña da iglesia. Este é un dos primeiros cuadros que pintei ao chegar a Xares. Ao establecerme en Xares, este é un dos primeiros cuadros que pintei. Así estaba Xares cando eu cheguei. Ahora moitas das casas que parecen estar en ruínas xa están restauradas afortunadamente. Entón, ahora ten outro aspecto distinto, pero bueno, esa. Aquel tamén é a parte de atrás da iglesia por onde se van os coches cando algún desgraciadamente fallece. Este é o Pico Trevinca. Este cuadro formou parte da portada dunha revista na que eu colaboro literariamente, que se chama Nós, a xente do redor. Este de aí arriba é un bosque de abedules centenarios que algún dos ejemplares ten máis de 500 anos. É un bosque moi interesante porque non sei se sabedes que o abedul é un dos árboles que máis energía desprende, o cual ti te metes en ese bosque, posas máis así e notas como a energía que penetra a través dos dedos. Este é un bosque de pinos de la Malonga. Este é unha alegoría dos centros, é unha simpleza. Este, recordarédelo casi todos, recordaredes ao gran Pepe de Barrio, meu amigo, un grandísimo amigo, meu maestre, aparte dun artista ca pedra,
e Camadeira foi un gran filósofo do que nos deixou, ademais, textos increíbles para o nivel cultural que, desgraciadamente, non era moito o que tiña. Sin embargo, o tiña mentalmente. Estos son uns fentos tamén en un lugar cualquera de aquí do concello. Este é un bosque tamén que está subindo hacia o macizo. Era un día de néboa. Este é un dos abeduis que se contemplades a exposición, o abedul é un dos árbores que máis me impresiona. Estas dúas son tamén unhas vistas do lago, que significa, parece un lago natural, o embalse, en algúns puntos parece que se tratara dun lago natural. Este é outra vista de abedul. E ese é un bosque. Este cuadro notarédelo triste, pero que hai momentos na vida de calquera persona, en especial estes últimos meses ten sido moi duros para min. Este é un dos últimos cuadros que fixen. Notaredes quizá unha certa tristeza en ele. Pero de arriba é evidente que os que sodes da Veiga conocedes o sitio. É unha preciosidade que non é por piropear ao alcalde, que non sei se está, pero é un logro importante o que conseguiu con toda a zona do Roiñedo. Iso é unha verdadeira preciosidade, como quedou todo iso. Iso, por un lado, da zona da Veiga e das súas aldeas. E agora empezamos por aquí, e aquí vemos a Plaza do Concello de noite, de Ourense. Isto é un nocturno da Plaza do Concello. A Plaza do Concello de Ourense é a única plaza de España que está inclinada, a única plaza maior que ten unha certa inclinación hacia un lado. Aquí, en este cuadro, apenas se nota, porque está feito desde o edificio do Concello. Esta é a iglesia de Santa María Nena, Santa María Nai, que a que está, digamos, que na marxe dereita do edificio do Concello. A partir de aquí é a Plaza Maior. Este é un allo. Isto é un atardecer de tormenta no Castelo de Maceda. Estábamos ali, porque xa sabedes que o que foi director do hotel de Xares marchou en unhas condiciones que a mí non me pareceron moi dignas, pero claro, eso é unha impresión miña. Marchou, pero se instalou no Castelo de Maceda. Os clientes, afortunadamente, os clientes lle responderon, todos os clientes que tiña aquí, está os tendo ali. Eu quero facerlle un recordo, porque para min Carlos é como se fora un fillo máis. Isto enlaza os peliqueiros. Tiña varios de Laza, o que pasa é que gustaron moito e foron marchando. Isto é a Plaza do Trigo. Aquí esta parte de aquí é a porta sur da catedral. Entón, esta é unha plaza moi tradicional en Ourense. Esta é a catedral de Ourense vista desde o alto de San Francisco. Este é o ciborrio, que é un dos ciborrios máis espectaculares de todas as catedrais do mundo. Este é San Pedro de Rocas, que é un dos mosteiros máis antigos de Galicia, concretamente da provincia de Ourense. Perdón, a calle de arriba é a calle dos Viños, que se chama Rúa Lepanto, pero que realmente é aquí onde se xuntan moitos bares e de noite hai moita movida aquí. Aquela é
unha das portas da catedral, a porta norte, e a parte de arriba é o ciborrio que está iluminado de noite e fai ese efecto. San Pedro de Rocas, este é o escaramujo, non sei se sabedes o escaramujo que é. O escaramujo é o fruto do rosal silvestre, utilízase para facer compotas e mermeladas, e tamén para facer licor de escaramujo. Eu fago todos os anos un pouco de licor de escaramujo, que está moi rico. Esta é outra vista da plaza de... Quizá aquí se note mellor a inclinación que ten a plaza. Aquí, nesta parte de aquí, é moito máis alta que na parte de aquí da esquina deste lado. Entón, está toda inclinada hacia un lado. Este é outro nocturno da Plaza Maior, do Concello, e esta é a porta sur, co campanario, co reloxo da catedral tamén. E esta é a Plaza do Eironciño dos Cabaleiros. É unha plaza das máis típicas de Ourense e é unha preciosidade. E, bueno, pois isto é o que vos tiña que mostrar.